Que tal, saudos, noite de venres? Rematamos esta semana viaxando ata o Concello de Padrón. O debate previsto para esta localidade non se vai poder celebrar ante a ausencia de dos seus tres candidatos, das tres forzas que actualmente teñen representación no consistorio e que concorren de novo ás eleccións do vindeiro 26 de maio. O líder do Partido Popular, o actual alcalde, candidato á reelección, pois declinou amablemente, iso sí, o noso convite. Ante a súa ausencia, o candidato do PSDG-PSOE mudou o seu sí inicial, que en principio nos confirmara por un non, pois dixo que se non viño o alcalde que non tiña sentido pois celebrar este debate electoral. Bueno, pois a única candidata que si nos visita e que tivo a ben participar neste programa é a candidata do Bloque Nacionalista Galego, que pasamos xa a saudar. Beatriz Reiz, moi boas noites. Hola, boas noites. E benvidas ao Contrastes que dedicamos ao Concello de Padrón. Se lle parece, antes de comezar a charlar, imos ver unha pequena reportaxe con máis datos do que aconteceu en Padrón nos últimos 4 anos. O Concello de Padrón na comarca do Sar ten unha superficie de pouco máis de 48 km². A localidade está dividida en 5 parroquias. Na actualidade no municipio viven 8.386 persoas, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística. A poboación en Padrón foi minguando paseniñamente nos últimos anos. No ano 2014, por exemplo, contabilizábanse 8.693 veciños. Na vindeira cita electoral do 26 de maio, os padroneses están chamados a escoller 13 concelleiros. Nas eleccións do 2015, a Corporación de Padrón quedou moi fragmentada coa presenza de 7 formacións. O PP foi a forza máis votada, facéndose con 5 actas. O Partido Galeguista Democrático acadou 2 representantes, os mesmos que o PSDG. Como cuarta forza entrou no consistorio Veciños de Padrón con edil, seguido de Alternativa por Padrón con outro. O BNG quedou con outro concelleiro e, por último, a Converxencia de Independentes de Padrón con outro representante. Deste xeito, o Partido Popular pasou a gobernar o Concello en minoría ou non poñerse de acordo as forzas políticas que conforman a oposición. Así, o bastón de mando continuou nas mans de Antonio Fernández Angueira, rexedor padronés dende o 2011. Por número de votos, o PP sumou 2005 papeletas. O Partido Galeguista foi respaldado por 828 votantes. 744 veciños apoiaron o PSDG. Veciños de Padrón contou coa confianza de 551 electores e Alternativa por Padrón de 483. 383 padroneses votaron polo PNG e, por último, a CIPA sumou 373 apoios. A actual fragmentación política da Corporación de Padrón vai pasar á historia tralo 26 de maio. Desta volta, na localidade só se presentarán 4 candidaturas: PP, PSDG, BNG e Compromiso por Galicia. O Partido Galeguista Democrático retirou a súa candidatura ao integrarse na do Partido Popular. Entre tanto, Veciños de Padrón e Alternativa por Padrón decidiron non concorrer ás eleccións nesta ocasión. Por último, os membros de Converxencia de Independentes van confluir como independentes nas listas de Compromiso por Galicia. Xa víamos nesta reportaxe, a actual Corporación de Padrón vai pasar á historia. Dos actuais 7 grupos que hai no consistorio, tan só van concorrer 4, o BNG, o Partido Socialista e o Partido Popular, e unha nova papeleta que poderán atopar os veciños e veciñas de Padrón, a de Compromiso por Galicia, na que se integraron, como víamos nesa reportaxe, os membros da CIPA. Daí que neste debate tampouco poida estar a CIPA ou os membros da CIPA, porque como agora van en Compromiso por Galicia, e Compromiso por Galicia non ten actualmente representación no consistorio, pois, segundo as normas deste programa, non poden participar, porque aquí só convidamos a aqueles grupos políticos que teñen representación nos consistorios. Dito isto, comezamos xa a charlar coa única das convidadas que aceptou participar neste programa que dedicamos ao Concello de Padrón, coa candidata a alcaldía do Bloque Nacionalista Galego. Xa víamos agora, esta foi un mandato cunha intensa e fragmentada actividade política. Cree que tras estes 4 anos a súa formación, que ten agora mesmo un único concelleiro, está en condicións de remontar? Estamos convencidos de que sí remontaremos. Temos unha lista renovada, fixemos un proxecto, reforzamos máis ben o proxecto que xa tiñamos durante estes 4 anos, pensando nas necesidades urxentes que ten Padrón. Estamos convencidos de que atopamos a maneira de facelo, estamos convencidos de que os padroneses e as padronesas verán o esforzo e, sobre todo, a necesidade de cambio real que ten o Concello
e esperamos que o vindeiro 26 de maio pois nos den a confianza suficiente para poder levar a cabo todo este proxecto. Dende a perspectiva do BNG, por que cree que no 2015 non se deu chegado a un entendemento entre as forzas que pasaron a estar na oposición? Por que non se conseguiu ese acordo? Foi quizáis falta de interese por parte quizáis un pouco de todos, un pouco repartir a culpa entre todos? Bueno, é evidente que cando nun concello con unha poboación minguante aparecen 7 forzas políticas diferentes, evidentemente temos que facer unha reflexión e recoñecer parte da culpa de non saber o mellor transmitir e convencer a xente de que o teu proxecto é válido, é realizable e é bo para o povo, non? Dito isto, efectivamente, 7 forzas, 7 conseguiron representación, unhas con máis apoio e outras con menos. Dende o BNG non é que fora nestes 4 anos, sino que sempre dixemos que a única razón pola que non íbamos a facer ou non íbamos a consentir a unión de distintas forzas políticas, que somos conscientes de que chegado o momento se ten que facer, pero a única condición que poñíamos é que non podemos pactar co Partido Popular. Os diferentes partidos podemos ter diferentes opinións, evidentemente, non? Podemos chegar a un diálogo, a un acordo, onde todas as partes teñen que ceder. Evidentemente, co Partido Popular a diferencia é tan abismal que é imposible siquera un simple plantexamento de pacto, non? Eso nos levou a pedir, despois dos 4 anos anteriores, onde o Partido Galeguista estuvo gobernando co Partido Popular durante a mitad da legislatura, un compromiso serio e ademais por escrito de non pacto co Partido Popular. Como non logramos eso, era a única condición que poñía o BNG. Non conseguimos que se comprometeran a non pactar. Entendimos eso como unha xogada de intentar poñer prezo para un futuro pacto co Partido Popular que ao final do tempo nos deu a razón de que efectivamente esas eran as súas intencións e o BNG desde logo non iba a entrar no xogo con eles, non? Bueno, a partir do 26 de maio as cousas para isto das negociacións e dos posibles pactos postelectorais vai ser máis doada porque, como dito, vai haber 4 formacións no consistorio, co Partido Popular evidentemente xa descarta as negociacións, pero pregúntolle, como enfocan ou como ven que poden ser esas negociacións postelectorais co PSDG e tamén con esta nova formación, con Compromiso por Galicia, no caso de que as 4 acaden finalmente a representación? Ben, con Compromiso por Galiza, é dicir, CIPA, cambia de nome, cambia de partido, pero as persoas son as mesmas. O PSOE, efectivamente, é un partido que nos diferencia en moitas cousas, pero que é evidente que chegado o punto e chegado o momento e se o BNG non consigue unha maioría suficiente para gobernar en solitario, efectivamente haberá que pactar. É viable o pacto entre PSOE, Compromiso ou BNG a 3 bandas, a 2, dependendo dos resultados, acadados o vindeiro 26? Sí, evidentemente, sí. Poñeremos igual, independentemente de que sea PSOE ou Compromiso, a condición de non pactar co Partido Popular? Por suposto. Por suposto, é unha condición indispensable para nós. É unha diferencia demasiado grande en todo tipo de política social, económica, infraestructuras, en todo, non? Que sería inviable un pacto con calquera forza que tivese ou que pensase que tamén podería pactar co Partido Popular. Falamos destes últimos 4 anos deste mandato que agora remata, como viu a acción de goberno? Bueno, realmente estuvo un pouco compasinada entre a inacción, a improvisación, a falta de proxecto e o amiguismo. Creo que eso resume os 4 anos de desgoberno do Partido Popular e o seu aliado natural, agora integrado tamén
nas propias listas do Partido Popular. Bueno, se lle parece, voulle preguntar por propostas Sí. do Bloque Nacionalista Galego Sí. de cara ao vindeiro mandato, por exemplo, en materia de infraestructuras. Que proxectos ten na cabeza o Bloque Nacionalista Galego para o Concello de Padrón? Que queda por facer? Bueno, queda por facer todo. Desgraciadamente, Padrón leva moitos anos, non son só 4, estos derradeiros 4, son moitos anos de desgoberno, que levaron a Padrón realmente a un fracaso e a un déficit de infraestructuras total e absoluto, ¿no? Edificios de propiedade municipal, como poden ser os pabellóns polideportivos, as sanitarias, todas teñen unha deficiencia impresionante. Son infraestructuras que efectivamente non hai que facer de novo, pero sí hai que rehabilitar e acondicionar e evidentemente manter ao longo do tempo, non? Infraestructuras novas, tantas que realmente destacables, está a tan denostada Nacional 550, o seu paso por Padrón, un motivo de corte do pobo total e absoluto, de perigosidade, e entonces ningún goberno estatal, despois do prometido, nunca chegaron a invertir realmente na Nacional 550. O noso obxectivo é invertir en ela, é humanizala, é anexionar as dúas partes do Concello. A maiores é a conectividade ca ponte, que están realmente illados do centro do casco, non? Máis infraestructuras, hombre, o Paseo do Espolón, por exemplo, non? O adoquinado, que está deteriorado, sobre todo, polo excesivo tráfico. Temos o proxecto de facer dirección única. Para eso necesitaríamos construir unha ponte paralela a ponte que xa existe, a ponte romana, a ponte do Carme, para desviar os vehículos e que teñan outra saída ou entrada directamente dende a zona do Bordel, por exemplo, non? Falaba da humanización, por exemplo, da Nacional 550, que efectivamente pois é a vía principal, non, de Padrón. Como se pode humanizar, como se pode facer para que os coches non sexan tan, digamos, agresivos con respecto aos viandantes? Ben, está recén feita, bueno, de recente inauguración, o desvío que está na rotonda de Iria, non? Bueno, de Pazos, perdón, entre Iria a circunvalación de Padrón, sí. Efectivamente, esa circunvalación, o tráfico de gran tonelaxe non o colle pola dificultade propia, ten un desnivel dun 6%, de maneira que todo ese tráfico, en vez de desviar, prefire atravesar a Nacional 550. Somos conscientes que esa estrada é de competencia estatal, por eso a humanización consistiría en poñer máis pasos de peóns, cada 150 metros, con semáforos de cambio inmediato, retrasando así e dificultando o paso, retardando, perdón, o paso da circulación de paso, de que non de parada no pobo, para que realmente a mellor alternativa que teñan sexa coller ese desvío que xa está aberto. Bueno, pois se parece, falamos de economía e emprego, pero a volta de publicidade. Facemos unha pequena pausa e de contado estamos aquí de volta. Pois
Pois seguimos no Contrastes hoxe centrándonos no Concello de Padrón. Antes da publicidade quedamos que íamos falar de economía e de emprego, pois precisamente sobre eses asuntos imos conversar coa candidata a alcaldía do Bloque Nacionalista Galego. Pregúntolle que propostas ou que ideas ten o Bloque para xerar máis postos de traballo no Concello de Padrón. Bueno, actualmente hai un obradoiro de emprego de Terras de Iria que queremos aproveitar para afianzar e ampliar tamén a diversidade de cursos a facer. Vivimos nunha comarca onde o sector do aluminio casi congrega unha gran parte da fabricación ou da transformación do aluminio do Estado. É unha boa vía de saída, pero peculiarmente non hai ningún curso nin ciclo específico para a transformación do aluminio. E aí queríamos entrar, queremos ampliar estes ciclos formativos para que, xa que temos as empresas na nosa comarca, xa que temos esa opción de traballo, realmente sea un traballo profesional e específico para ese tipo de empresas. Evidentemente non é solo aluminio, pero sí ter en conta as empresas que están instauradas no Concello e a partir de aí programar en complicidade tamén con as empresas que queiran participar con nós e facer unha canteira realmente de personal cualificado para as distintas empresas que hai instaladas no Concello. Falaba dun sector específico, como se pode facer para diversificar a actividade, digamos, productiva no Concello? Que podemos facer para que se asenten máis empresas, pero de sectores máis diversos? Bueno, Padrón, a diferencia de outros concellos que están pedindo e solicitando un polígono industrial, Padrón ten 5 polígonos industriales. O que necesita realmente unha reorganización desos polígonos. Efectivamente, non é posible, non é creíble para ningunha empresa un concello que teña 5, en principio é unha oportunidade estupenda e maravillosa para unha empresa estar nun concello que ten 5 polígonos industriales, pero que cada un deles non ten ninguna propia organización, ninguna distribución específica. Efectivamente, necesitamos reorganizar os polígonos industriales, pero o BNG tamén apoia e é impulsor do comercio de cercanía, pequeno comercio, e para eso temos pensado medidas concretas e específicas para o pequeno comercio que creemos que é vital, non só para a economía, sino tamén para o emprego, porque sempre falamos de empresas que teñen moitos empregados, pero os autónomos e o pequeno comercio tamén crea empleo estable. Que medidas ten en mente nese aspecto? Efectivamente, o que temos pensado é un dos maiores problemas ou trabas que ten alguén emprendedor é o alugueiro. Son excesivamente elevados e eso cuestiona ao emprendedor buscar outro concello que sea máis barato, que teña máis saída. Entón, a partir de aí, nós o que queremos é axudar, por un lado, os propietarios desos baixos con medidas para a rehabilitación, para a reestruturación ou para a habitabilidade do propio baixo comercial, pero sobre todo o que queremos é axudar os emprendedores cunha bolsa de axuda ao alugueiro. Tentaremos chegar a un acordo cos propietarios para que o precio do metro cadrado polo menos non supere excesivamente os 5 euros e o Concello se compromete a facer un presuposto cunha partida específica con unha axuda
directa ao emprendedor dun ano de alugueiro para fomentar, para afianzar o pequeno comercio en Padrón que fai moita falta. Padrón é Berce Xacobeo, ten a Casa da Matanza, a Casa de Rosalía, tamén a figura de Camilo José Cela, ten moitos atractivos. Como se pode facer para aproveitalos turísticamente? Que modelo turístico lle gustaría implantar vostede en Padrón se chega á alcaldía? Bueno, evidentemente non podemos facer negar ao Berce Xacobeo e a importancia que ten no Xacobeo Padrón, non? É un turismo de albergue, de peregrinaxe, que evidentemente temos que explotar e temos que coidar, non? Pero tamén é certo que o idóneo para nós é un turismo de pernoctar, é un turismo que quede en Padrón, que viva Padrón, que sinta Padrón, que aproveite toda a diversidade de atractivos que ten, efectivamente, esta Rosalía, tamén está Camilo José Cela, pero tamén temos roteiros, temos rutas de sendeirismos, temos deportes específicos extremos da baixada do Ulla. Entonces, o noso obxectivo é conseguir packs turísticos para vender, con axuda tamén involucrando as propias empresas de Padrón e as axencias de viaxe de Padrón, para ofertar paquetes de turismo específico. Padrón ten unha diversidade única e peculiar. Podemos facer packs familiares de deporte extremo, de sendeirismo, cultural, literario. Padrón é un oasis por explotar que tristemente leva moitos anos parado e estancado porque ata o de agora ningún goberno quiso velo, nin quiso explotalo, nin quere lanzar Padrón ao resto do mundo. Padrón ten moitas cousas que enseñar e o vamos a facer e vamos a enseñar ao mundo o que significa Padrón e todas as experiencias gastronómicas. Padrón ten o pemento de Herbón con denominación de orixen que tamén apoiaremos, por suposto. Bueno, se parece, votamos agora contas. Como ve o estado económico municipal? Bueno, teño que decir que actualmente é certo que o goberno está pagando a débeda que tiña Padrón, se ben é certo, grazas, sobre todo, a Deputación da Coruña, cogobernada, PSOE e BNG, pero que é o BNG o que sacou o proxecto do Plan Único de Pago de Proveedores, que fixo posible que un concello como Padrón, que sí é certo que estuvo incluso casi intervido, podíamos decir, grazas á lei presupuestaria do señor Montoro dende Madrid, que afogou un pouco ao concello, que tiña unha débeda, na que estaba incluída Padrón, que prácticamente tiñan paralizada os contratos e se veía apurado para pagar esa débeda que chegou a superar o 1 millón de euros. Actualmente non está pagada de todo, pero si é certo que se está pagando grazas á Deputación da Coruña. Esta axuda que recibeu o Concello de Padrón por parte da Deputación tiña que servir como impulso, como excusa para facer inversión en infraestructura, inversión en axudas. Desgraciadamente non se fixo. Non vale de nada que Padrón chegue a débeda cero si a débeda en infraestructuras, a débeda en mantemento, en rehabilitación, en reorganización, en traballo, en habitantes, en servicios sociais, si eso ten unha débeda pola que o Concello podería empeñarse 3 veces polo seu valor, non? É dicir,
pagar a deuda é importante, claro que é importante, non? Pero tamén é importante investir esa capacidade e ese marxen que te están dando, que te están casi regalando, non? Aproveitalo para realmente facer o que Padrón precisa, non? Bueno, víamolo ao comezo na reportaxe, na introducción, no Concello de Padrón viven actualmente 8.386 persoas, son datos do Instituto Nacional de Estatística. A poboación en Padrón foi baixando nos últimos anos, por exemplo, no 2014 había 8.693 habitantes. Que iniciativas ou que ideas ten o Bloque para frear o despoboamento, para frear a perda de poboación e máis, para que se asente máis xente a vivir en Padrón? Sí, Padrón, como casi todos os concellos, leva unha pérdida de habitantes anual que está chegando a ser insostible casi, non? En algúns lugares. Dende o BNG creemos que un empuxe para que a xente veña a Padrón e se quede, dende logo é a construción de vivenda social, non? É importante dar unha saída, un lugar onde quedar con precios razonables. É certo que o precio do alugueiro das vivendas, igual que dos baixos comerciais en Padrón, están sendo moi elevados, que ademais contrasta moito ca restauración, o sea, co mantemento dos propios edificios, non? O casco está en ruínas, casi, contrasta que ti queiras alugar, queiras quedarte e o alugueiro sea tan elevado que te compense o transporte dende outros concellos cercanos, non? Evidentemente, iso é algo que temos que solucionar, o temos moi presente, e temos a iniciativa, sobre todo, de vivenda social que dé cabida a toda esa xente que queira quedar. Máis políticas sociais, que outras propostas ten para o benestar dos veciños e veciñas? Bueno, en servicios sociais temos clara un posicionamento que é a dignificación dos servicios sociais. Unha persoa que accede aos servicios sociais pode ser por múltiples razóns, por dependencia, de asistencia a persoas maiores. Por certo, o Concello de Padrón, o único concello da comarca que non ten centro de día público, que nos intentaremos, solicitaremos e faremos todo o posible por conseguir un centro de día en Padrón. Decía o da dignificación, non? Sí. Dos servicios sociais. Creo que hai que separar as familias e as persoas de maneira individual. Poden acceder aos servicios sociais e hai que diferenciar unha axuda puntual, como pode ser unha familia que normalmente se mantén durante todo o ano con un traballo e pode facer fronte a todos os gastos, pero chega a setembro, chega ao comezo do curso e se xunta. Efectivamente hai becas de libros, pero sabemos e somos conscientes que hai material escolar, hai calzado, hai roupa de abrigo, hai chándal, hai determinados gastos e becas que é certo que se conceden, pero que pagan a posteriori, necesitas facer o pago no momento. Bueno, este tipo de axudas teñen que ser de rápida contestación, non poden demorarse con burocracia e que eu solicite esta axuda puntual ou dunha factura de luz, non? Por exemplo, non? Dun mes puntual e tarden 3 meses en contestarme se me van a dar, se non, se... Esa é unha opción. Outra opción é que ti necesites axuda a corto plazo. Eu quedei en paro, non teño, terminei as axudas estatais e autonómicas e necesito unha axuda temporal, efectivamente non é só unha axuda económica, sino é axudar a que ti teñas esa saída laboral, intentar buscar esa saída, axudarte en todo o posible, ten que ter outro tipo de resposta e o que sea a longo plazo, efectivamente xa
necesita un tipo de atención moito máis personalizada, pero que si tes que valorar máis no tempo, non? Xa moi brevemente, 30 segundos, 40 como máximo, que podería facer o BNG para fomentar a transparencia no Concello e tamén a participación veciñal na vida política? Sí, nós temos pensado facer unha ordenanza de participación cidadá directa nos plenos, é dicir, deixar un espazo nos plenos adicados a que a veciñanza cuestione, poña encima da mesa, critique ou felicite a acción do goberno ou dos seus problemas directamente no pleno. Efectivamente existe internet, aplicacións de acceso que teñen que estar en funcionamento, a publicación, efectivamente, de todos os pagos, de todo o que cobren os distintos cargos públicos políticos. Todo eso ten que ser público e ten que estar, como mínimo, na página web, a atención e a disposición de toda a cidadanía que considere oportuno consultalo. Beatriz Reis, candidata do BNG á Alcaldía de Padrón, moitísimas grazas por achegarse Contrastes e sorte. Moitas grazas a vos por convidarnos, aínda que non fose un debate e fose unha entrevista. Moitas grazas. Bueno, pois así poñamos o punto final a este Contrastes Padrón, non sen antes lembrar as vindeiras citas que temos no Contrastes. Xa saben que seguimos percorrendo a nosa xeografía na procura de ideas e argumentos para mellorar a vida dos nosos concellos. O vindeiro luns visítanos o Concello de Muros, o martes é a quenda de Porto do Son, o mércores a Pobra e o vindeiro xoves o Concello de Caldas será o protagonista. Graciñas, como sempre, pola súa atención. Adeus.